1950 crean a editorial Galaxia, pero ata aí houbo que sufrir moito e pasárono realmente moi mal e atopáronse moitos atrancos antes de dar coa solución da vía cultural. A él, a guerra e a represión subsecuente cambia a vida, porque él ia facer carreira universitaria, ele estaba contratado como profesor auxiliar en Dereito. Por outra parte, estaba destinado a ter unha gran carreira política. Inhabilitado para a docencia, para a abogacía, para todo tipo de profesión, é multado por o Tribunal de Responsabilidades Políticas con 3.000 pesetas que lle paga seu pai, que los ten. Fui sinalado para ser paseado. Viñeron a avisar con tempo, porque me decían que me agardaban os falanxistas nun sitio determinado por aí, e por un amigo conservador me veu avisar que en vez de ir por un camiño determinado a miña casa, que fose por outro. Entonces entrei en comunicación con uns amigos que eran máis ou menos franquistas, e refuxeime na súa casa. Na casa deles me permitían ler os xornais, me permitían oír a radio, e polas mañás escoitaba as leiteiras que viñan e que contaban dos paseados que aparecían nas cunetas por ali, entre os cales figuraban algúns amigos meus, como Díaz Baliño ou como Ángel Casal e como outros máis. Él sempre dicía que a guerra fora un mazazo, era a palabra que él utilizaba. E del Riego ten que compararse como Xaime Isla e como Ramón Piñeiro o exército de Franco, porque teñen 20 e algo anos, están en idade militar, chámanos, e nese momento ou son prófugos, ou se escapan, ou se esconden, ou se van ao monte. El preséntase entonces no cuartel lista de artillería de Santiago do Barrio, no está o Parlamento hoxe, e a benvida que é que, bueno, a usted de momento lo salva a vida que está detrás deste uniforme. E depois xa o destinan aos frentes da guerra, onde vai a distintos sitios de España, de Sevilla, Salamanca, Zaragoza, bueno, distintas partes, non? Despois dos 3 anos da guerra, el non pode volver a Compostela, porque o uniforme militar xa non o vai amparar. Entón, ele contacta con Valentín Paz Andrade, que é o fragaleguista, e tiña un bufete de abogados en Vigo, contacta con el, a ver se lle busca un tipo de traballo e tal, e se manda ir a Vigo. Entón, ele marcha de Santiago con 1.000 pesetas, sempre con maleta chea de libros e 1.000 pesetas. Nese momento, cando chamaban todos os días por teléfono pola mañá, e dicían, sabe que usted está viviendo con permiso del enterrador? E se votaron varios días, hasta que ele xa non contestou. El pasa moito medo e pasa unha etapa moi complicada, onde el conta que só come unha vez ao día, co bo comedor que era el, sempre dicía, non? Pasaba moitísima fame. El buscou traballo en academias, en colexios particulares, e cando iba, e dicía quen era, non lle daban. Non lle daban porque ele estaba inhabilitado para a docencia. Pero unha academia que chamaba Mezquita deullo, coa condición que ocultara o seu segundo apelido. En Vigo seguiu tamén a facer artigos, pero en diferentes revistas. Botoulle unha man, por exemplo, Valentín Paz Andrade, para participar con artigos e cobraran que fose pouco algo na súa revista Industrias Pesqueras. Escribe nese xornal, en algúns outros, pero xa con pseudónimos, para poder facelo de maneira, digamos, clandestina. Entón escribe co nome de Salvador de Lorenzá, Cosme Barreiros, Adrián Solovio, Adrián Soutelo, Alevín. Dos pseudónimos que busca hai varios, pero o máis utilizado é o de Salvador Lorenzá, en clara
referencia pois, aquí a Lorenza. A Lorenzana é o nome de Lorenza Castellanizado, e Salvador San Salvador é o convento de aquí. Os pseudónimos están basados en unha certa discreción, en non estar coa figura Paco del Riego, que ten aínda a historia moi próxima de ser do seu liderato estudiantil, do seu compromiso con o nacionalismo republicano, e por outra tamén para temas, digamos, máis de viaxes, máis de excursións, ou literarios. A cousa mellorou económicamente foi nesa época cando se casou. Casaron alá no barco de Valdeorras, donde era Evelina. A atmósfera que envolvía con negruras a miña existencia e a do país cumpría purificala. Matinábanme por a traballar outra volta ao servicio dunha Galicia vencida. Só había un camiño para conquistar o futuro, o da loita clandestina. Cuando a Guerra Mundial virou, é dicir, despois de Stalingrado, isto permiteu que pensar que quizá o réxime dos vencedores na Guerra Civil fosen vencidos ao final da Guerra Mundial. Nese período hai un intento de recuperar o Partido Galeguista como partido. É o papel, por exemplo, nese momento de Ramón Piñeiro, que percorre Galicia pois, petando nas portas a ver con quen se pode contar. E Francisco Fernández Riego ten un papel moi importante aí, porque era o maior, non? Era o maior do grupo. El contactou con Gómez Román, que fora o último secretario do Partido Galeguista antes da guerra, e máis con un señor que se chamaba Enrique Peñador, que era o propietario de Mondariz, o copropietario do balneario Mondariz, e nunha casa que le alquilan en Coruxo para ir pasar o verán, fan unha asamblea e el sale elixido secretario de Exteriores e de Propaganda. Estamos falando do ano 43, que era un risco, unha persoa totalmente vixiada, controlada e tal, o sea que eso que yo te he comentado a él, usted como se metía eso, porque non era... Eso hai que ter ser feito dunha pasta moi especial. Neste momento da reconstrucción do galeguismo, cai Ramón Piñeiro e é detido no ano 49. O propio Ramón Piñeiro, desde Madrid, falle chegar unha nota un tanto clandestina que se desfaga de todos os documentos. E del Riego, en vez de destruíla, mete nunha maleta, envolve nun plástico e enterra na horta da súa nai. E aí que estivo o arquivo do galeguismo, da clandestinidade, estivo durante anos metido nunha maleta, enterrado baixo terra, ata que Del Riego decidiu que xa non corría tanto perigo, podía sacarlo. Mais ou menos por ese tempo, eu andaba a colaborar no xornal compostelano La Noche, con artigos divulgativos de feitos, obras, figuras, nos que tentaba reflectir a vida peculiar de Galicia. La Noche está considerado ese espacio que aglutina ao galeguismo de preguerra e as novas xeracións que acceden e se poñen en contacto con ese pasado. E aí está Paco del Riego. Tiña un valor incalculable, o sea, todo o que el publicou aquí, que despois publicaría en La Voz de Galicia, publicaría en Fado de Vigo, pero claro, xa en Democracia, pero o valor que teñen estes artigos de La Noche e no suplemento literario de La Noche son fundamentales. Este grande pasador do que compre facer e da peza que falta, por exemplo, que está tramando todo o que van a ser as colaboracións dos anos da presencia do galego na BBC, desde os anos 40 ao ano 56, ano 47-56. Nos finais dos 50, os galeguistas decátanse de que teñen tan poucas ferramentas para intervir e para actuar, que bueno, temos que intentar recuperar a Academia Galega, utilizala para finalidades realmente positivas, non para a lingua, para a cultura. Porque a Academia queda nas mans de Manuel Casás, que fora alcalde da Coruña na dictadura, e foi Manuel Casás un pouco casi quen conseguiu que o franquismo non o levara por diante, como levou o Seminario de Estudos Galegos, por exemplo, non? Sin embargo, Manuel Casás ten o mérito a base de incorporar tamén a Academia moita xente e moitas persoas que, bueno, podían ter unha cultura, eu non a discuto, pero que o seu compromiso ca lingua galega non existía, o seu compromiso co galeguismo tampouco. Entón aí sí que deseñan unha estrategia
Claro, dentro da academia teñen a sorte de que aínda estaba Otero Pedrallo, aínda estaba Cabanillas. Entón, a partir dos anos 50 comezan a meter galeguistas. Do grupo máis novo, diríamos, o primeiro que entra é García Sabel, despois entra Carballo e despois entra Del Riego. El entra na Real Academia Galega en 1960, lee o seu discurso en 1960 e contesta ademais o seu amigo, un dos seus grandes amigos, que era Ricardo Carballo Calero. Xaime Illa Couto e máis eu, que xa tiñamos a experiencia do suplemento de la noche, propuxémonos encetar e darlle consistencia a ese camiño. Ao cabo, chegou o día das decisións prácticas. Acordamos, por suxerencia do propio Illa, constituir unha sociedade anónima coa denominación de Galaxia S.A. A Editorial Galaxia foi fundada nos baixos do Hotel Compostela, en Santiago, en 25 de xullo de 1950. Non foi unha data escollida o show, non foi casualidade que era ese día como podía ser calquera outro. Foi un día escollido con total intencionalidade política. Aí hai tres figuras fundamentais, que son Francisco Fernández del Riego, Xaime Isla Couto e Ramón Piñeiro. Cunha figura simbólica que tamén xoga un papel decisivo, que é Ramón Otero Pedrallo, porque Ramón Otero Pedrallo era a memoria histórica daquela xeración nos da República. Galaxia nace no 50, pero xa se ven falando dela no 49 ou 48. Hai outras editoras que aparecen tamén naquela época, a colección Benito Soto, por exemplo, a Edicións Monterrey en Vigo, é que empeza a haber como movimentos, e bibliófilos como editora máis oficial. Galaxia nace nese contexto, pero nace con un criterio diferente. Para que a xente soubese que o galego era un idioma non só que falaban as criadas de servir e os campesiños máis ou menos analfabetos, senón que un dos grandes filósofos alemáns podría ser traducido a este idioma que tiña esa dimensión culta. Estaban fundamentalmente neso, non en reeditar a Rosalía, a Curros Enríquez, a Lamas Carvajal, eso viría despois. Todo o realizábamos a maior gloria de Galicia, sen retribución pecuniaria ninguna. Só nos sufragaba a satisfacción do deber cumprido ao servicio do país e da súa cultura. El sempre dicía que cando comenzaba facía un atado de libros, collía ese atado e recorría todas as librerías de Vigo, e a primeira das veces só houbo 2 librerías que lle permitiron deixar en depósito os libros, en depósito. É dicir, pois seguramente no almacén, na trastenda da librería. Galaxia é un artefacto cultural. Acaban de crear un artefacto cultural que ao mesmo tempo é político. As autoridades franquistas, por que lles proíben libros? Porque son libros que entran en colisión co réxime. A Ramón Cabanillas, o primeiro libro que lle publican é Antífona da Cantiga, non lle publican Da Terra Soballada, nin outro libro calquera, porque era imposible naquela época. Un dos feitos máis relevantes é a non publicación, por exemplo, das Morga de Blanco Amor, xa pasados algúns anos, porque se tivo que publicar na editorial Citania en Buenos Aires, da man de Luis Xoane, pois porque aquí era imposible. É dicir, a publicación dese libro de feito logo saiu en Galaxia nos anos 70, pero chapodada, é dicir, sin 2 ou 3 capítulos. Eles creen, con moi bo sentido, que para ter unha referencia cultural galega, esa editorial, ademais de editar libros, o que ten que ter unha revista. Que acontece? Que as normas para ter autorización legal para publicacións periódicas, sexan revistas, sexan xornais, nese momento eran absolutamente rígidas. O que fixeron eles foi intentar, pola porta de atrás, crear unha publicación que lle chamaron Cadernos Grial, que tiñan un carácter monográfico e que eran de autoría diversa. Por lo tanto, non era unha revista, pero en realidad cumplía os funcións dela. No cuarto, no número 4, en aspectos económicos e jurídicos de Galicia, o réximen prohibiu que se seguise publicando os cadernos. Eles teimaron, non desistiron da idea de ter unha revista cultural, e que si foi posible en 1963, unha revista trimestral
que codirixe del riego con Ramón Piñeiro ata o seu número 100, 25 anos despois. Este grial foi o buque insignia intelectual do proxecto Galaxia. Estamos agora cumprindo o seu 60 aniversario. É unha das revistas culturais máis con permanencia, máis longa da España. A revista Grial, que saía puntualmente todos os trimestres, e todo eso é obra de Paco del Riego. É dicir, él era o director, él era o que a sacaba. Cando non había artigos suficientes que chegaban, escribía él, porque xa o decía Ramón Piñeiro, é unha formiga, está sempre dalle. Sí, tiña unha capacidade de traballo impresionante. Aí, Francisco Fernández del Riego é un motor. Eu definín algunha vez como músculo, motor e corazón de todo ese tempo histórico que foi un tempo durísimo para todos eles.